Para escoitar, para falar, para divertirse, para aprender, para informar. Para isto e moito máis, Radio Sieiro. a radio do CEI plurilingüe Manuel Sieiro, A Radio de Crecente. Radio Sieiro, a nosa radio. Serás aquela que quixete ser. Ola a todos e a todas e benvidos a Radio Sieiro, a radio do CEI plurilingüe Manuel Sieiro, o cole de Crecente. Hoxe é 8 de marzo e como non podía ser de outra forma, este programa está dedicado a todas as mulleres da nosa vida, nais, irmáns, aboas, tías, mestras, etc. Primeiro un pouco de información sobre este día que conmemora a loita das mulleres pola súa participación plena na sociedade. E polo seu desenvolvemento integral como persoas en igualdade de dereitos e obrigas que os homes. Segundo a ONU, as desigualdades de xénero seguen a ser moi acentuadas no mundo. Case 2/3 dos analfabetos do planeta son mulleres. O mesmo pasa coa pobreza. Son as mulleres as que teñen menos acceso aos servicios e bens sociais, así como a riqueza. A brecha salarial segue sendo moi acentuada entre homes e mulleres. Parece increíble que en pleno século XXI as mulleres gañen menos por facer o mesmo traballo, pero segue pasando. Por suposto, non podemos esquecer este día facer referencia á violencia machista que sofren as mulleres todos os días. Sabedes que en moitos países seguen realizando a mutilación xenital femenina a nenas ben pequenas? Unha auténtica barbarie. Ademais, son as principais vítimas da trata de persoas, de esclavos, sobre todo para a explotación sexual, é dicir, a prostitución. E son o blanco de multitude de formas de acoso que diariamente vemos na nosa sociedade. Un problema mayúsculo. Por iso é máis é tan necesario o 8 de marzo, para poder romper todas as barreiras de desigualdade que levamos arrastrando ao longo da nosa historia. E imos a saber un pouquiño máis sobre este día. Por que se decidiu celebrar o Día da Muller? Para lembrar a todas as mulleres que loitaron ao longo dos anos contra a discriminación sexual e a igualdade no mundo. Cocina que lo rompe todo, que no para de gritar. Moi ben, pero por que se celebra o Día da Muller precisamente o 8 de marzo e non outro día calquera? Pois debeuse a un incendio nunha fábrica de camisas en Nova York. Nesa catástrofe morreron 146 mulleres. As protestas foron tal que marcaron o inicio das loitas polos dereitos da muller. Pero non foi ata o ano 1975 cando Nacións Unidas declararon o 8 de marzo como Día Internacional da Muller. Pero dibujé una puerta violeta en la pared. Coñezamos a algunha das protagonistas deste movemento feminista. E digo algunha, porque foron moitas as loitadoras anónimas que non aparecen nos libros de texto. Comezamos con Olip de Gus, a máxima responsable da Declaración de Dereitos da Muller Cidadá. Outra loitadora foi Clara Zetkin, muller moi influente na sociedade alemana de principios de século, que propuxo a celebración do Día da Muller Traballadora. Tamén debemos lembrar a Rosa Luxemburgo, unha das grandes revolucionarias do século XX e unha das fundadoras da corrente de pensamento do socialismo democrático. Aquí en España tamén contamos con famosas defensoras do feminismo como Emilia Pardo Bazán, Concepción Areal ou Clara Campoamor. Destas e doutras grandes mulleres xa temos falado e traballando abondo, polo que este ano acudéusenos unha idea para darlle un enfoque diferente ao programa.
Por iso imos despedir o especial de hoxe falando das mulleres que traballan no cole de Crecente e fan posible o bo funcionamento do centro. Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. E comezamos, como non, co cerebro e corazón do equipo, a profe Luz, que ademais de ser a directora é a responsable das artes gráficas e a coordinadora da biblioteca escolar e a alma de todas as celebracións. Continuamos coa profe Molin, a nosa fichaxe internacional, responsable da lingua estranxeira e das seccións plurilingües. É a encargada de dar un toque europeo ao noso centro. E non podemos esquecer a nosa americana favorita, a profe Vanessa. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. A profe Joa é a encargada dos pequerrechos e pequerrechas. Actualmente atópase de baixa, polo que contamos coa profe Elena para ocuparse da etapa de infantil. Case nada. A profe Xiana é a titora de primeiro e segundo de primaria, cursos complicados, pois son nós que aprendemos a ler, escribir e calcular. Unha tarefa moi complicada, tanto para o que aprende como para o que o ensina. Des lampes de bois, regardez-moi, de toute manière je vous en veux pas, je suis comme ça. Dos cursos de terceiro e cuarto encárgase a profe María. É unha idade complicada porque aprendemos que o mundo é máis grande do que pensábamos, máis grande que a nosa casa ou o noso concello. Do Departamento de Orientación do cole encárgase tamén dúas mulleres. A profe Cristina, a orientadora, e a profe María, especialista en educación auditiva e linguaxe. Non debemos esquecer ao resto de persoal feminino que traballa no cole, xa que sen elas, sen a súa labor, non sería posible o día a día no centro. Por suposto, estamos a falar das técnicas de limpeza, Loli, Marta e Carmen, e da auxiliar de cociña, Elena. Algunhas delas levan máis anos no cole que as propias mestras. Como vedes, o CEIP plurilingüe Manuel Sieiro conta coa plantilla de persoal maioritariamente feminina, Na que as mulleres ocupan os principais postos de responsabilidades, por iso temos un cole tan bo. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. E ata aquí chega a nosa reportaxe especial da Radio Sieiro para conmemorar o 8 de marzo e o Día da Muller. Esperamos que vos gustara. Lembrade que podedes escoitar este e outros podcast da Radio Sieiro nos reproductores que hai na web ou no blog do cole, así como buscando Radio Sieiro na web iVox. Ata o seguinte programa e... Sede felices! Eu, Radio Sieiro. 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 E ti?